A Liga ACT regresa esta vindeira fin de semana a terras galegas. Fará o Aguiño. A localidade ribeirense será sede este ano das regatas das ligas Euskolabel e Euskotren. As dúas probas do máximo nivel competitivo do remo a nivel nacional serán posibles grazas ao patrocinio da Mancomunidade Barbanza Arousa. Para a entidade, a cita deportiva é unha boa oportunidade para seguir promocionando turísticamente esta comarca. A comunidade de Arousa Barbanza pois tamén estamos traballando para que eses visitantes que chegan ao noso territorio coñezan as paraxes naturais nas que vivimos, onde poderán apreciar unha paisaxe pois onde hai un parque natural, un parque nacional, tamén sendeiros onde poderán desfrutar tamén do seu tempo libre. E, evidentemente, todo isto relacionado coa gastronomía. Ese propio sábado 20 tamén haberá nesta zona de Aguiño pois food trucks, haberá espazos onde poder degustar produtos típicos do mar, da nosa terra, e, por tanto, tamén é unha maneira de promocionar o turismo dunha maneira pois ambientalmente sostible e tamén onde hai os participantes desta Liga de Traíñas e tamén todas as persoas que veñen a desfrutar deste deporte, pois poderán tamén degustar das nosas maravillas do mar, non? Dende a ACT agradeceron a implicación e a aposta que fixo a Mancomunidade por poder acoller estas dúas regatas. Desde a ACT, toda a xunta directiva e todos os que somos membros da ACT, todos os clubs, 12 clubs máis 8 clubs de chicas, agradecerlle tanto a Arousa Norte como ao Concello de Ribeira en este caso por traer este evento aquí. Creo que é un evento importantísimo dentro do deporte tradicional como é as traíñas. E nada, o sitio que é Aguiño, o Molle de Aguiño, é un sitio excepcional para a práctica deste deporte, onde hai as posibilidades de mar aberto, e iso quere dicir que pode haber pois, oleaxe moi divertido para os remeros e para o espectáculo, que é o das traíñas. As dúas regatas terán o formato tradicional, con saída en liña, contando con 4 longos e 3 ceabogas para Euskolabel, e 2 longos e unha ceaboga para Euskotren.